Clases de galego básico para Momozoguiri parte 6. Hoxe con as invitadas super especiais, as miñas olleiras. Malva é unha das referentes nas redes sociais en galego. Nace a comezos de 1997, polo que fai ponte entre as millennials e a xeración Z. En 2021 abre a súa conta de TikTok ao público e a partir de aí vai gañando seguidoras ata converterse nunha das tiktokers de referencia na nosa lingua. Con todo, a súa presenza nas redes sociais foi mudando. Atopámola no YouTube, no Instagram e no Twitter. Malva non só xera vídeos, senón que tamén escribe opinión na revista Luces. Preguntámoslle sobre as redes sociais, a lingua, o consumo de contidos da xente moza e, por suposto, falamos da súa traxectoria. A ver, eu, como acabei en TikTok dunha forma totalmente accidental, non en ningún momento tiña eu intención de facer contido en galego, nin de facer contido de ninguna forma, nin de convertirme en creadora de contido. Isto non era unha cousa que eu buscara en ningún momento, pasou moi por accidente. Pero cando empecé a facer vídeos e a gañar seguidores, porque estaba aburrida como unha ostra, estaba de exámenes na segunda cuarentena esta que houbo no 2021, estive na casa durante dos meus pais en concreto durante meses, e ali, pois, non hai ninguén que te recoñeza pola rúa, non hai ninguén tal, é como que os comentarios e os seguidores que van medrando tal, é como unha cousa que non computas que eso son xente, son persoas que despois te poden recoñecer. Ata que un día eu estaba co meu amigo Fer Peleteiro tomando algo, para acercarnos como pasaba algunhas veces, e preguntaron, perdona, ti eres Fer de Berto? Fer como, sí, non sei que, de repente mírame a min e dime, ti eres Malva de TikTok? E para min eso foi como, non pode ser que haxe persoas detrás destes likes, destes comentarios e destes interaccións que estou tendo nas redes. A verdade é que tive moita sorte de que moi rapidamente atopei como as persoas da comunidade de TikTok en galego, cas que agora xa formei unhas amizades que estas persoas son das miñas mellores amigas. Nevarros, por exemplo, como que conectamos a través de TikTok, e agora colaboramos nunha antoloxía que se chama Alguén nos lembrará, unha antoloxía de relatos LGTBI. Sara Seco, tamén a coñecín a través das redes, e a verdade é que eu sinto que esa comunidade pequeniña que teño de amizades que formei dentro de TikTok, que é moi guai. Agora, hai moitísima outra xente que non teño relación non por nada, senón porque non me coincidiu, e creo que hai contido moi distinto, moi variado, pero se hai algo que temos todos en común, que a cousa pola que máis odio recibimos todos nas redes é por falar galego. Non é nin por ser mulleres, nin por ser LGTBI, nin por ser, nada, nin por as ideas políticas, que tamén fixe varios vídeos de contido político, polo que me caeu bastante hate, pero as cousas polas que recibimos todos, o número máis superior de comentarios, de odio e de increparnos e tal cual, é hablad en castellano, facedes vídeos en castellano, todo eso, porque los haces así, por subtítulos, é todo como increparnos porque non lles parece ben que facamos vídeos na nosa lingua, e iso pareceme moi chamativo. Non me vou meter tampouco moitísimo en política agora, pero evidentemente creo que todo o mundo sabe que a forma máis rápida de matar unha lingua é convencer as mocidades de que falala é unha perda de tempo. Eu, de crianza, ata os 4 anos así, eu falaba galego, pero claro, tiña familiares que me falaban en castelán, a televisión estaba toda en castelán, todos no momento non había moito castelán, acabei pasando o castelán ata os 12, 13 anos, que pouco a pouco me fui a volver ao galego outra vez. Pero, a ver, eu se tivera tido un montón de series, de películas, contido de todo tipo, tal, cando era nena en galego, non tería pensado, esta lingua abre moitas máis portas, entón vou pasarme esta. Que non o fixen tampouco
conscientemente, pero ahora mirando para atrás eu tamén lembro que ter un pensamento como moi curioso, que a verdad que non sei se teño falado máis veces del, que estaba vendo as bandeiras que había, estaba a bandeira española, que sempre pensei que era moi fea, por nada, e a bandeira galega, que me parecía moi bonita, moi elegante, así, blanca e azul e tal, estaba vendo tal, preguntarnos de cal cal, sabedes cal é cal? Éramos moi pequenos, tiñamos 5 anos ou así, e eu pensei que a española era a galega porque me parecía máis bonita. Entón, claro, as cousas bonitas, as cousas elegantes, as cousas ben feitas son en castelán, son tal, e as cousas que me gustan menos son... Entón, é unha cousa que cando identifiquei ese pensamento, eso fíxeme pensar, por que pensei esta cousa? E así, tamén recordo pensar, había unha rapaza moi guapa que veio unha vez a darnos unha charla, guapísima, unha charla á escola, e pensei, estaba falando en galego, e pensei, ai, que guapa que é, por que falar galego? E cos pensamentos así, que digo, e ninguén me ensinou eso, pero eu xa tiña ese pensamento na cabeza. Entón, eu creo que eso é, ao final, todos temos estes prexuizos lingüísticos que son como unha tonterías que ninguén nos enseña directamente, ninguén nos ensina, ninguén te senta aí e di, pois mira, as cousas feas son ou as cousas mal feitas, ou as cousas da casa, as cousas... Ninguén nos di eso con esas palabras, pero sí que o que estamos recibindo a base de non ter contidos. Eu, con 18 anos, marchei a estudar fora, fui a Holanda a estudar, estive en Holanda varios anos, tamén viví en Irlanda, non? Entón, cando, para min nun principio, como que sí que botaba de menos, xa empezar a mudar, xa falaba galego con case todo o mundo a ese punto da miña vida, pero foi irme para fora o que solidificou que eu non me sentía española. Coñecí outras persoas españolas e tal, aquí, pero coñecí unha persoa en galego, que ainda que me falara en castelán, podía falar con ela en galego e sentíame eu. Estaba a miña parella de Inglaterra, e vou moito a Londres, bueno, vive en Londres, vou moito ali a visitalo. Estábamos no metro, escoitei a un rapaz falando galego con outro rapaz que estaba falando portugués. E puxeme contentísima. Eu quería dicirlle algo, en plan, ai, Dios mío, estaba falando galego, ademais tiña un acento que recoñecía como dicía certas palabras e tal, e como que, ai, Dios mío, isto... A miña lingua é como estar na casa en todas as partes as que vou. Entón, ter a miña nai, poder escutar a miña nai falándome en galego, ao feito de que a primeira persoa que falei, empecé a falar galego despois de estar anos e anos falando solamente en castelán, fui ca miña avoa tamén, é como unha conexión ca miña familia, é unha conexión ca miña nai, é unha conexión ca miña casa, e da igual onde estea no mundo, se podo usar o galego para falar con alguén, se podo escoitar unha canción en galego, se podo ler un libro en galego, se podo utilizar a miña lingua, sempre é como, non sei, é como levar o fogar sempre comigo, dunha forma que creo que non todo o mundo pode experimentar. Unha persoa que fala inglés non ten isto. Unha persoa que fala castelán seguramente tampouco ten isto. Isto é algo especial, o que teño aquí, isto é un tesouro que teño que cuidar, que sempre vou poder levar comigo, que teño que transmitir a outras persoas e que facer contido en redes, escribir na miña lingua e tal e cual, é unha consecuencia directa de que me din conta de que ben que me sentaba a mí intereso. Entón, facelo e telo, séntame ben a min, e sei que a outras persoas tamén lles pode, como unha cousa que os pode como ancorar un pouco a súa casa, o seu fogar, ainda que estén fora, non? A razón de que agora xa esta como onda de neofalantismo, digamos, ven polas redes, porque isto é algo que nós non tivemos. Eu as redes como estemos agora non existían cando eu tiña 12, 13, 14 anos. Todas as persoas que coñezo eu, ou un número moi importante das persoas que coñezo eu que fan contido agora en galego, son persoas ou que volveron ao galego despois de falar moito tempo en castelán, ou que son neofalantes e nunca falaran galego ata... E por qué? Porque son persoas que son conscientes de que a razón de que non falaron galego é que non tiñan referentes artísticos, musicais e tal en galego suficientes como para darse conta de que o galego era unha lingua que podían utilizar no seu día a día, non? Pois eu lembro-me cando tiña como 12 ou 13 anos, máis ou menos, igual un pouco máis, non debía ser moito máis maior que 12 ou 13 anos, atopei un canal de YouTube que se chamaba As pelis como na casa, que é
é unha canle de YouTube que colle películas míticas, ten, creo que Indiana Jones, O Exorcista, O Padriño, bueno, así varias destas, e o que facía era poñerlles unha dobraxe en galego, así que feita un pouco cutre, tal e cual, con referencias culturais exclusivamente galegas e tal e cual. Mira, eso parecíame graciosísimo, parecíame especial ter unha cousa que, eu entendo isto, pero non todo o mundo vai ter a oportunidade de comprender por que isto é gracioso, por que razóns tal. E ver eso foi como, ¡ay, Dios mío! Hai cousas en galego, hai xente que está facendo cousas, non me lo creo, youtubers en galego, de verdade isto existe? Como pode ser? Para min eso foi unha das cousas que me empuxou, que pareceme curioso pensar agora, pero miro para atrás e pareceme como unha correlación directa. Unha das cousas que me empuxou a empezar a falar galego foi ver que había como cousas nas redes feitas para min, non para min en concreto, como non para min malva, senón para a xente, a mocidade en galega, que entonces digo, isto é algo que merece a pena manter vivo, non? Fixen máis amizades, conectei con máis xente, formei máis comunidade a través do galego que a través do castelán e do inglés. Que teño moitas amizades cas que... E das amizades que teño en inglés, hai unha parte como moi importante, como vivín fora tantos anos, unha parte moi importante da nosa amizade que era que entendían que eu tiña esta cultura, tiña esta lingua, eran moi importantes para min, facía un esforzo de aprender expresións, palabras, tal, entón, sempre para min foi unha ferramenta de conexión con outras persoas moitísimo máis grande que o castelán. Eu considero que a lusofonía sí que é como unha rede moi ampla de máis xente que pode apoiar este contido en galego. Eso está guai. Para eso tamén estaría guai que non houvese tanta demonización do galego reintegrado, pero eso xa é unha conversa para outro día. Entón, eu sí que creo que a lusofonía sí que vai axudar, como esta rede internacional de persoas que se falan a mesma lengua, vai axudar a manter o galego vivo e a manter o galego activo nas redes, porque necesitamos ese apoio de outras persoas de outros sitios. En xeral, facer contido en galego foi o que me abriu as portas a todo. Entón, eu aconsello a todo o mundo que o intente, que non se cambie o castelán cando gañe seguidores, como fan algúns. Que eso xa conversa tamén para outro día, que é unha cosa que a min personalmente me chama a atención, como en vez de utilizar a túa plataforma para non solamente para defender o uso do galego, se estás utilizando o galego no teu día a día, despois cambias o castelán nas redes solamente para gañar máis seguidores, eu non me vería capaz, non entendo por que se fai eso, non entendo como se é unha práctica tan extendida, creo que estaría guai, ainda que fose un 50-50, fai contido en galego de vez en cando, é a lingua que usas cos teus amigos, non fastidies, non? Creo que a forma máis efectiva de atraer noves falantes de galego así dentro da mocidade son as redes, é a única opción. É a través de facer un contido que estea ben feito e que comprenda como os gustos e as necesidades e os intereses da mocidade tamén. Entón, hai xente que está poñendo cartos para según que iniciativas nas redes que non responden a estes intereses, que non responden como funcionan as redes, que non saben como funciona TikTok, non saben entón, están intentando, porque a mí me ha pasado isto de colaborar con xente que despois quere gobernarme como facer según que cousa, e digo, non, que ti non entendes que isto non é o que quere a xente. Entón, é como, hai que fiarse dos creadores de contido que saben o que fan, que saben por que as cousas teñen que ser de determinada forma, e hai que facer eso un contido que sexa pensado para o público ao que está dirixido. Hai que buscar facer un contido que teña unha estética,
atrae ao público, sabes? Non podes facer un vídeo que non teña, pues, que teña unhas letras ou unha caligrafía que a xente nova pode considerar que queda cutre. No, o vídeo ten que ser grabado en vertical, porque se é grabado en horizontal queda raro e non se responde ben. Despois, ten que ser rápido, hai que saber como editar eses vídeos para que sexan o suficientemente rápidos para atraer ese público. Hai que saber, pois, que música utilizar, os trends de TikTok, cando utilizan bailes e cancións, non sei que, non sei cando, cales usar, cales non, cales son relevantes, como facer un meme. A mocidade responde moi mal a adultos intentando facer memes desde que a mí tamén me pasa, non, cos meus sobrinhos, intentando facer memes que se nota que os adultos non entenden de todo. Entón, tens que estar moi metido no chiste, tens que estar moi metido na brinca como para non provocar que digan ai, por favor, para, que vergoña allea. Creo que aínda son capaz de facer este tipo de contido, pero tamén xa che digo que eu estou a las puertas de ser demasiado maior para TikTok. Xa si sinto chegar, sabes? Sinto que agora fago algunhas bromas cos meus sobrinhos e cos meus primos pequenos e tal, e xa están en plan eres unha persona maior, que estás haciendo? Xa estou a las puertas de la muerte, casi. Moi coñazo, se eres ti quen ten que lidiar con comentarios e ten que lidiar con moderar un pouco todo, non? E a verdade é que teño moita sorte que cando gañei todos os seguidores que gañei, eu xa era unha persoa adulta, que a min que un rapaz de 13 anos me diga habla castellano puta gorda, sabes? Digo, ai, pobriños, en plan, faime gracia, máis que nada eu podo responderlle o comentario dunha forma que vai quedar peor el, non? Entón chega un momento que xa me aburrín de facer contido en TikTok, precisamente porque a cousa boa que ten, que enseña o teu contido a moitísima xente, un público moi amplio, foi a mesma razón pola que chegou un punto no que digo, está enseñando tamén o meu contido a xente que odia o que eu fago, está me deixando sempre os meus comentarios, chega un punto no que xa a gracia de contestarlles unha cousa graciosa, un comentario destes, pois xa se perde, non? Entón, xa me aburrín deso, como porque pasei un pouco máis a Twitter. En Twitter empecé a facer xa máis como unha audiencia moitísimo máis controlada, de xente que ten máis interese no que ti fas. E a través deso, ao final, acabei tendo a sorte de que agora podo escribir para Luces, por exemplo, que me gusta moito escribo como artigos para Luces cada par de semanas. Eu sempre quixen escribir, sempre foi o meu obxectivo. A verdade é que agora, pois, ter eso, estou moi agradecida de poder ter chegado a este punto, estou moi agradecida a TikTok por darme esta oportunidade de conseguir a visibilidade suficiente como para acabar escribindo aquí, non? Noto que a miña audiencia agora recoñéceme persoas máis da miña idade, un pouco maiores, un pouco así máis vellas, que leen os meus artigos e conectan máis cos meus artigos. É máis habitual atoparme, pois, en vez de adolescentes que están no instituto, persoas como de 20 e poucos ou 20 largos, igual ata 30, 40 anos, que, pois, teñen a paciencia de ler un artigo, que teñen a paciencia de depararse a ler algo, teñen artigos favoritos, explícame por qué. Como é unha cousa como moitísimo máis intimista, realmente estou revelando moitísimo máis de min. É como que, isto falei outro día con unha amiga, non? A xente ten moito máis respeto como formato a escritura, o escribir, en vez de facer vídeos, entón como que a xente veme máis como unha persoa. As temáticas e eso, ao final, sempre eran cousas que me interesaban a min personalmente, porque sí, creo que un erro que comete moita xente que quere gañar seguidores en redes é sempre buscar os que os demais queren e facer solamente cousas sobre o que está de moda. Esa tampouco é a solución. Tes que utilizar os formatos que a xente quere, sí, pero tes que falar do que ti te interesa. Se non eso non é insostible. Se non estás falando sobre o que ti te gusta, ti te interesa, tal, pois ao final chega un punto no que xa non hai máis onde tirar, e a xente ve que estás intentando moi forte, sabes, ser famoso ou tal e cual, e non ten moito éxito. Entón, o caso é
facer algo que che guste. Para estar nas redes e aguantar nas redes, tes que estar facendo algo que che guste. No meu caso é escribir.